Sabías que o Halloween ten a súa orixe no Samaín celta? O Samaín é unha festa de orixe celta que se celebra na noite do 31 de outubro. Para os antigos povos celtas marcaba o fin da colleita e o comezo do inverno. Era un momento no que se pechaba un ciclo e se iniciaba outro, considerado o verdadeiro inicio do novo ano. Coincidía coa morte da natureza e coa preparación para o tempo oscuro, cando os días se acurtaban e chegaba o frío. Críase que nesta noite a fronteira entre o mundo dos vivos e o dos mortos se volvía máis delgada. O Samaín é a raíz europea e céltica do que hoxe coñecemos como Halloween. Halloween ven da contracción de All Hallows Eve, é dicir, a véspera do Día de Todos os Santos, festividade que na Idade Media o cristianismo adoptou e adaptou a partir da tradición pagá, pero foron os emigrantes de orixe celta, como irlandeses e escoceses, quen levaron aos Estados Unidos esta tradición, que co paso dos anos foi engadindo costumes populares en Norteamérica, como o famoso truco ou trato, e acabou configurando o Halloween moderno. A versión globalizada que hoxe coñecemos débelle moito tamén á enorme difusión do cine e das series estadounidenses, que fixeron icónicas as cabazas iluminadas, as casas decoradas e os cativos pedindo lambetadas. En Galiza, como noutras terras de herdanza celta, esta celebración mantívose viva ao longo dos séculos. Xa desde tempos antigos existían costumes como baleirar cabazas e poñerlles velas no interior para afastar os malos espíritos, celebrar magostos onde familias e veciños se xuntaban para comer castañas, beber viño novo, compartir contos de medo e facer festa ao redor do lugar. En Europa, porén, a tradición orixinal era trallar nabos ou remolachas, creando nelas caras grotescas para afastar os malos espíritos. Foron os emigrantes irlandeses e escoceses quen levaron esta costume aos Estados Unidos no século XIX. Alí, pola abundancia e o tamaño das cabazas, que son moito máis grandes e doadas de traballar ca os nabos, adoptáronse como novo soporte. E así naceu a icónica Jack-o'-lantern, a clásica cabaza iluminada que hoxe asociamos co Halloween en todo o mundo. As cacharelas simbolizan esa presenza ancestral, son unha luz amiga que guía as almas dos devanceiros no seu regreso. Actúan como barreira protectora para afastar os malos espíritos e purificar o espazo. Segundo a antiga tradición celta, na noite do 31 de outubro non se retiraban os alimentos sobrantes da derradeira cea do mes, deixábanse á vista para que as almas dos seres queridos que nos visitaban tivesen algo que levar á boca. E tratándose de Galiza, seguro que xa daquela estaba todo tan rico como hoxe. Pero sabías que a Santa Compaña tamén ten que ver coa Samaín? Conta que unha procesión espectral de ánimas en pena percorre os camiños e os bosques nas noites escuras, portando fachos acesos, vestidas con túnicas e carrapuchas. A fronte vai un vivo que leva a cruz, condenado a guiar a comitiva ata topar outro vivo a quen pasarlle o relevo da cruz. No Samaín celebramos as nosas tradicións con lume, contos, disfraces e boa comida, mentres que no Halloween chegan as lambetadas e o truco ou trato. Celebres o que celebres, lembra, despois dos doces é importante lavar ben os dentes e usar fío dental.